As cousas non van ben en Cambados. A vila rexistra 39 casos activos, 6 máis ca onte, disparando a incidencia acumulada por riba dos 250 casos por cada 100.000 habitantes. No concello cren que se a cousa segue por este camiño, acabarán pasando o nivel alto de restriccións. É posible, triste, frustrante, decepcionante, pero é posible que para o vindeiro sábado pasemos a nivel alto. O cal supón, pois xa sabemos, restriccións que pagará sobre todo, unha vez máis de maneira inxusta, a hostelería que só podería abrir ao 50% das terrazas. O perfil dos contaxiados é sobre todo de persoas de entre 30 a 40 anos, seguidos dos de 20 a 29. Detrás deste incremento de casos, di Tino Cordal, están os eventos familiares e festexos. A orixe destes contaxios reside fundamentalmente nas celebracións familiares, nas celebracións de carácter familiares. Falo de bautizos, falo de bodas, falo de primeiras comunións e falo tamén das festas de San Xoán. Porque, segundo entenden, neses eventos estáse producindo unha relaxación das medidas. Non se está a cumprir, non se está a usar a máscara, temos que vixiar tamén o tema dos aforos, imos estar moi enriba delo, porque, repito, a situación é dramática, estamos en pleno mes de xullo e podemos fastidiar todo o verán en Cambados. Así que advirte dun incremento dos controis por parte da Policía Local nos establecementos onde se celebran ese tipo de eventos. Nesta pasada fin de semana xa visitaron varios e anuncia máis en colaboración tamén coa Garda Civil. Vamos a intensificar os controis e, de feito, imos ter tamén unha reunión coa Garda Civil para intensificar os controis ao respecto de todo tipo de celebracións, tanto en exteriores como en interiores, non? E indica tamén que de seguir así, moitos dos concertos programados para as vindeiras semanas dentro das actividades do Albariño terán que ser suspendidos ou pospostos.